A Confraría de Ribeira confía en manter os bons resultados no libre marisqueo. Coas campañas, ademais do ourizo e do polvo abertas, agardan boas novas nas vindeiras semanas. Logo do peche a semana pasada da campaña do Molusco en Ribeira, os profesionais deste depósito continúan co seu traballo en diferentes campos. Os traballadores repártense maioritariamente na captura de ourizo, polvo e no libre marisqueo. Os topes están recolléndose de boa maneira, polo que dende a confraría esperan manter os bons prezos. Bueno, todas as artes, cada un que ten as artes no perno, agora abreu a campaña do erizo, están indo un só erizo, outros están indo, os do marisqueo están indo pois, ao libre marisqueo, o pouco que hai, pois, aproveitando o pouco que hai, outros están indo ao pulpo, outros están indo ás artes, aos aparellos, un pouco diversificado un pouco en todo. De momento os topes están collendo, veixouse un pouco máis o tope e están collendo os topes, non? A cuestión acaba o precio, parece que de momento que sí que se vai aguantando o precio, e bueno, hai que ter esperanza. E sobre 12 euros, chegou a 14, 14 e pico, depende do día e do tempo tamén, non? A campaña do polvo pasou unhas xornadas malas polo mar de fondo e as condicións meteorolóxicas que non permitiron sair a traballar. Aínda que non se puido faenar en todas as zonas posibles polo momento, na confraría esperan manter a boa dinámica previa ao mal tempo. Polo bordo de momento, bueno, parece que van pescando algo máis, non? Que estes meses pasados, de momento. Non acompaña moitos días tampouco, non se pudo traballar moitos sitios, con moito malos tempos, moito mar de fondo, e sabemos que esos non son días bons para o pulpo, non? Pero hasta ahora estas semanas estuveron pescando bastante ben, non tan pouco como hai o mes pasado, non? E hai un pouco unha media de todo, vese que se ve cría, que había bastante cría, pero bueno, hai un pouquiño de todo. O sea, a cuestión é que tampouco están os barcos moi amontonados, non poden salir afora con estes malos tempos que estuvo habendo, e o que me din eles, o que transmiten é que ainda non se traballou moitas zonas que se podían traballar. Agora a Confraría de Ribeira agarda a posible decisión sobre se tomar un paro biolóxico agardando a chamada da Consellería do Mar.